Boas tardes. Iniciamos o pleno ordinario do 28 de xaneiro, co primer punto da orden do día, que é a aprobación de actas das sesións anteriores. Temos 5 actas para aprobar. Pasamos á primeira acta, que é a acta de sesión extraordinaria urxente celebrada o día 5 de novembro de 2025. Algúnha cuestión á acta? Non? Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 3 abstencións. Queda aprobada. Pasamos á segunda acta. Acta da sesión extraordinaria urxente do pleno celebrado o día 17 de novembro de 2025. Algúnha cuestión? Vou abster porque nese pleno non estuve presente. Moi ben. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Pasamos á sesión ordinaria do pleno da Corporación do día 26 de novembro. Votos a favor? Unha cuestión tamén, que eu tamén me vou a abster porque estaba ausente. Moi ben. Votos a favor? Votos en contra? 2, 3, abstencións? 1. Queda aprobada a acta. Pasamos á seguinte acta, acta de sesión extraordinaria urxente celebrada o 3 de decembro de 2025. Algúnha cuestión? Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 3. E pasamos á última acta, que é a acta de sesión extraordinaria urxente do día 30 de decembro de 2025. Voto. Algúnha cuestión? Sí, que tamén me vou a abster por ausencia. Moi ben. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 4. Quedan aprobadas as 5 actas. Pasamos ao seguinte punto da orden de día, que é o expediente 104/2026, que é o convenio entre a Secretaría de Estado de Facenda, Dirección Xeral de Catastro, e o Concello de Forcarei en colaboración de materia de xestión catastral. O que facemos é a proposta do acordo ao pleno é sustitución do convenio vixente asinado entre a Secretaría de Estado de Facenda, Dirección Xeral de Catastro, en data 22 de outubro de 2002, polo novo modelo de convenio de colaboración en materia de xestión catastral e aceptación da encomenda de xestión que implica a asinatura do novo convenio. A proposta de acordo é solicitar a sustitución do convenio vixente asinado entre a Dirección Xeral de Catastro e o Concello de Forcarei en data 22 de outubro de 2022 polo novo modelo de convenio de colaboración en materia de xestión catastral, o que se transcribe na parte expositiva do presente acordo. E, segundo, aceptar a encomenda de xestión que implica a asinatura do novo convenio. Terceiro, facultar a alcaldesa para a realización dos trámites necesarios para a asinatura do antedito convenio e dar traslado do presente acordo á Secretaría de Estado de Facenda, Dirección Xeral do Catastro. Expón este punto a concelleira Ángeles Ballesteros. Vale. Está funcionando, ¿no? Entendo que sí. Vale. Nada, simplemente decir que este é un mero trámite administrativo, que vai ser unha ferramenta que vai axudar o Concello de Forcarei a pasar de ser un simple espectador a ser un sector activo, de que pasamos de enviar correos a Pontevedra ao catastro continuamente por problemas que teñen os nosos veciños e veciñas,
que teñen que estar esperando meses por, o mellor, unha contestación dunha dúbida moi sinxela, a ter unha gran capacidade para resolver esos problemas. É un servicio de responsabilidade, de modernización, e, sobre todo, é un servicio que é totalmente directo á nosa veciñanza. Non sei se, bueno, se queredes, tendes algunha dúbida que vos poida resolver sobre, creo que todos vistes o convenio, tuvestes acceso a él para se vos queda algunha dúbida de dito convenio. Alguén quere intervir? Sí, señor concelleiro. Sí, pola nosa parte, bueno, o convenio ao final non deixa de ser un trámite administrativo como ben din, pero bueno, sí que nos gustaría incidir na necesidade de que o catastro sexa unha ferramenta útil á hora de clarificar as propiedades que están sin propietario desconocido, e o descontrol que hai e con eso co rexistro da propiedade, onde non coinciden o rexistro da propiedade, o catastro, en onde ao final a xente perde un pouco a noción de onde ten que dirixirse e para que sirve cada cousa, e iso está levando a problemas de abandono do rural en xeral. Moitísimas das fincas a día de hoxe son de propietarios desconocidos, ou os que figuran como conocidos no catastro non son conocidas realmente polos seus propietarios. Entonces, pedirvos que dende o Concello tamén se impulse un pouco esa posta en conocemento real das propiedades. Moi ben. Algunha cuestión máis? Non queren intervir? Non? Bueno, no referente ao que estaba dicindo o concelleiro, ven unha das cláusulas deste convenio xustamente eso, que os terreos que figuran como propietarios descoñecidos, con esta cláusula cuarta que ven nese convenio, se a lei xa lle pon, o persoal municipal pode decir de quen son esas, verificar de quen son esas propiedades. É dicir, se o Concello sabe de quen son esas propiedades e no catastro constan como persoa descoñecida, poden facer directamente con este novo convenio. Eso, xa yo digo, venlle na cláusula número 4. Bueno, non habendo máis intervencións, procedemos a votar o acordo. Acordo que é solicitar a sustitución do convenio, que era de data 22 de outubro de 2002, e polo novo modelo que hoxe vamos a aprobar. Aceptar a encomenda de xestión que implica a asinatura deste novo convenio, facultarme para a realización dos trámites necesarios para a asinatura do antedito convenio e dar traslado á Dirección Xeral do Catastro. Procedemos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moi ben, moitas gracias. Queda aprobado. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é dación de conta do escrito presentado no Concello para remisión a todos os portavoces de todos os grupos municipais, así como a señora alcaldesa. É un escrito que presentaron os traballadores municipais para que tuveramos todos o coñecemento. Procedemos, señora concelleira, procede vostede a dar lectura? Escrito de apoyo al trabajador y aclaración sobre la situación de incapacidad temporal. Ante las manifestaciones realizadas recientemente en redes sociales por una representante política del ayuntamiento, en las que se cuestiona la actuación de un trabajador municipal por haber colaborado en la organización de la cabalgata de Reyes mientras se encontraba en situación de incapacidad temporal, consideramos necesario realizar las siguientes aclaraciones, con base legal suficiente. Primero, la situación de incapacidad temporal regulada en el artículo 169 del texto refundido de la Ley General de la Seguridad Social, Real Decreto Legislativo 8/2015, tiene como finalidad la recuperación de la salud del trabajador, pero no implica una prohibición absoluta para el desarrollo de cualquier
tipo de actividad durante dicho periodo. La normativa vigente no establece una incompatibilidad general entre la situación de incapacidad temporal y la realización de actividades personales, sociales o incluso colaboraciones puntuales, siempre que éstas no sean incompatibles con el proceso de curación ni lo retrasen. Segundo, la doctrina jurisprudencial del Tribunal Supremo es clara y reiterada al respecto. Entre otras, la STS del 26 de enero de 2010, 2315/2009, la STS del 21 de julio de 2006 a la Cuarta de lo Social, recurso número 619/2005, la del 12 de julio de 1990, señalan que solo pueden considerarse sancionables aquellas actividades realizadas durante la incapacitación temporal que resulten objetivamente incompatibles con la recuperación del trabajador o evidencien simulación de la enfermedad. En consecuencia, no toda actividad realizada durante una baja médica es irregular, sino únicamente aquella que perjudique la curación o contradiga el diagnóstico médico. Tercero, la determinación de si una actividad concreta es compatible o no con la situación de incapacidad temporal corresponde exclusivamente a los servicios médicos competentes, INS, mutua colaboradora o servicio público de salud, y no puede basarse en valoraciones subjetivas, apreciaciones políticas ni juicios emitidos a través de redes sociales. Así lo han establecido reiteradamente los tribunales, al indicar que la compatibilidad de actividades durante la incapacidad temporal debe valorarse desde un criterio médico y funcional, y no desde la apariencia externa de la actividad realizada. Cuarto, la colaboración realizada por el trabajador en cuestión se llevó a cabo, como no puede ser de otra forma, de manera totalmente desinteresada, sin contraprestación económica, y con el único objetivo de contribuir al buen desarrollo de una actividad municipal de especial relevancia social y en beneficio de todos los vecinos y vecinas del ayuntamiento. Este tipo de colaboraciones altruistas forman parte del compromiso habitual del personal municipal con el servicio público y con la ciudadanía, y no pueden ser interpretadas como un incumplimiento de las obligaciones derivadas de la situación de incapacidad temporal, si no existe perjuicio médico acreditado. Quinto, la participación puntual en una actividad concreta, como la conducción de un vehículo en un evento festivo, no implica por sí misma la existencia de irregularidad. Máxime cuando no consta informe médico alguno que desaconseje dicha actividad, ni que la misma haya sido perjudicial para el estado de salud del trabajador. Sexto, consideramos especialmente grave que se utilice la situación médica de un trabajador como arma política, exponiéndolo públicamente y poniendo en duda su honestidad y profesionalidad. Este tipo de actuaciones pueden suponer un menoscabo de la dignidad personal y laboral del trabajador, vulnerando principios básicos como son el respeto, la buena fe y la presunción de corrección en una actuación del personal público. Por todo ello, manifestamos nuestro apoyo expreso al compañero afectado. Defendemos su derecho a la presunción de buena fe y exigimos respeto hacia el personal del ayuntamiento, cuya labor no debe ser objeto de descalificación pública ni de instrumentalización política. Moi ben, dende logo desde o grupo isto é dar conta deste escrito. Como saben, non hai intervención dos grupos políticos, pero como é un escrito dirixido a todos os grupos políticos, desde logo desde o Partido Popular queremos apoiar totalmente a ese traballador, apoiar e agradecer tamén
pois o escrito presentado por todos os traballadores, que ao final son todos compañeiros, e todos están facendo unha labor en beneficio de todos os veciños. Polo tanto, non sei se os demais grupos políticos queren intervir. Sí, non hai ningún problema. Sí, ben, pola nosa parte, simplemente lamentar unha cuestión, ya que pedimos acceso á documentación, é dicir, a nos chegounos a notificación de que había un expediente con un aviso de un traballador, entramos no expediente, non tiñamos a documentación, despois volveuse a activar o expediente, nós seguimos sin acceso á documentación, así o comunicamos por escrito, e xa que nós non temos acceso á documentación. Lamento pois que só tuveramos acceso a través do pleno, e a hora desta dación de conta gustaríanos haber tido constancia antes, poder velo, podelo falar co traballador e podelo falar con máis xente. Entonces, en primer lugar, vai por diante a nosa incapacidade para poder ver o documento. En segundo lugar, pois, bueno, creo que tamén os sindicatos, parece unha posición un pouco tibia. É dicir, se un sindicato cree que se vulneran os dereitos de un traballador e todo o que pode facer é traerlle un escrito ao pleno, pareceme que está deixando ao traballador un pouco indefenso. É dicir, creo que teñen moita máis capacidade e asegurolles que hai sindicatos moito máis combativos nese sentido, e que a labor me parece un pouquiño corta na defensa do traballador, se consideran que sí. Despois tamén creo que o que se di de que non hai informes médicos e tal, iso deberíase de haber obviado, é algo no que non debemos de entrar nin os políticos nin os sindicatos. Entonces, pola nosa parte, iso é todo o que temos que decir, todo o noso apoio aos traballadores do Concello, que sabemos que fan un traballo grande e que fan a súa labor. E despois tamén boto en falta saber que sindicato presenta eso, porque en ningún lado o ven. Non? Non. Como representante sindical, perdonen, como representante, non tiña hora diante, pero sí, como representante sindical. Sí, na instancia onde ven quen a presenta como representante sindical. Simplemente, sí, pero que pon como, pero quen a firma? Pero, quen a presenta? Non quero o nombre, non quero o nombre de quen a presenta. Desactive, por favor, o micrófono. Si, paso a palabra a secretaria para que lle expliques, porque creo que entendeu mal. A ver, aclarar dos cosas. El escrito al que tienes acceso porque está en la documentación del Pleno, ¿estamos de acuerdo? Quería que me lo confirmaras, Marcelino. ¿Es correcto que tiene acceso al escrito? Bien, entonces a ese escrito tienes acceso, tuviste acceso antes del Pleno, por lo tanto, has podido comprobar que ese escrito, desde el inicio y con las firmas correspondientes, es efectuado, fue presentado, fue firmado por trabajadores municipales. En la instancia, alguien, y en calidad de algo, tiene que dar traslado del escrito de los trabajadores. Se da traslado de ese escrito al ayuntamiento para que sea dirigido, y consta ahí expresamente, a la alcaldía y a los distintos grupos políticos. En esa instancia la encabezo como representante de los trabajadores yo.
no está presentada en ningún caso, y no se hace referencia a ello, en ningún caso, por ningún sindicato. Prueba de ello es que el escrito solo va dirigido a la alcaldía y a los distintos grupos que integran la corporación. Ese escrito en ningún caso se presentó y se solicitó que se diera traslado a los sindicatos. Es un escrito que hicimos trabajadores del ayuntamiento, que firmamos trabajadores del ayuntamiento en defensa y apoyo de un compañero. No ha intervenido hasta el momento y hasta la fecha ningún sindicato. Eso en primer lugar. En segundo lugar, dijiste que no habías tenido acceso al expediente. El expediente es el documento o el escrito que tienes en tu poder con la convocatoria del Pleno. Marcelino insiste en que no tiene acceso. Como me lo puedes comprobar, por favor, a ver si es que lo recibieron todos los concejales excepto el concejal del bloque. Y, perdona, concluyo contestando a lo por ti manifestado. Dijiste que habías solicitado varias veces ese expediente, que insisto, es el escrito que han presentado trabajadores y firmado trabajadores municipales. Yo quiero dejar constancia como secretaria interventora que en ningún caso antes desde el Pleno te has dirigido a mí para solicitar dicho expediente. Y con esto concluyo. Sí, bueno, aclarado los términos de que entendemos, y así lo van a confirmar, si usted recibió ese escrito o no de la documentación del Pleno, lo están comprobando ahora. A ver, diga, sí. Sí, señora alcaldesa, está usted equivocada. Eu non estou dicindo que non recibira a documentación do Pleno. Claro que recibín a documentación do Pleno, pero é que eu solicitei o día 21 de xaneiro. Vostedes primeiro crearon un expediente e deronnos traslado co escrito do traballador. Eso, houve un error nese asento, home. Despois envíase un segundo comunicado dicindo dilixencia para facer constar que debido a un erro de X persona no presente, a xente non se escaneou correctamente a documentación achegada, polo que para subsanar o erro cometido se procede a dar unha nova entrada de rexistro con data 16 de 1 de 2026. Este correo, isto está enviado a este concello, a secretaría, e dígolle, indicarlle que este concelleiro sigue sin poder ter acceso á documentación. Agradecería se me facilitara a mesma indicándome para consulta. Eu non tuve acceso a esta documentación hasta que nos chegou a documentación para este pleno. Eso é o que dixen. Vale, aclarado o tema, está claro que ahora ten coñecemento dese escrito, sí. Fai uns días cando recibeu a comunicación do Pleno, está aclarado que non hai un sindicato polo medio para apoiar isto, non quere dicir que se así o estiman os traballadores o poidan facer, o poidan presentar, comunicar eso é unha decisión deles. En todo caso, isto era un escrito dirixido aos grupos municipales que conformamos este pleno, estamos hoxe dando conta aquí. Non sei se por parte do Partido Socialista queren intervir, non? Do Partido Popular, sí. Simplemente quero, facer aquí uns comentarios. Para min dame a sensación de que unha campaña
moi mal feita hacia un traballador municipal cando se quere facer un daño político. Entonces, bueno, da legalidade todo eso xa non vou falar porque xa queda reflexado no escrito, pero sí tamén quero falar que da gravidade de publicar unha fotografía dun traballador nunhas redes sociais para cuestionar a súa situación médica. Isto pareceme un ataque totalmente directo hacia a dignidade de calquera persoa, traballador do Concello, non traballador. Para min, quebrántase totalmente unha protección de datos do dereito da súa imaxe, a determinación de se unha actividade é compatible cunha baixa corresponde única e exclusivamente aos servicios médicos, non a ningún político. Eso, dende logo, non son quen, nin vostedes, nin nós, para decidir se ese traballador que está cunha baixa médica pode ou non pode facer esa colaboración. Pareceme xa, vamos, cousas que non lle atañen. Moito menos basarse en apariencias externas ni en suicios por intereses políticos nunha rede social. O sea, xa hai caer moi baixo. O sea, é que non teñen outra cousa que atacar que sea a un traballador. A un traballador. Ademais, tamén quero desmentir unha mentira, unha das tantas de, bueno, que ás veces creen que por decilas moitas veces fanse realidade. Cando din que o traballador colleu alta porque vostedes publicaron a foto e fixeron unha denuncia. Eso é rotundamente falso. Falso. A alta médica xa estaba prevista polas citas e a revisión médica do traballador. Cáusalles tanto a señora Verónica Pichel como o señor Ricardo Sieiro moita gracia, porque non son as súas persoas as que se encontran na situación deste traballador. E non vou entrar no seu xogo de personal, ataques persoais de traballadores deste Concello, porque neste Concello durante 6 anos, e que agora teñen a súa, como decir, a súa vara de medir, de repente fíxose moi finiña, porque neste Concello houbo xente cercana a vostede, a cal non quero mencionar, porque creo que non vou a entrar, volvo a repetir, nese xogo seu, de xente que estuvo de baixa, que se dedicaba no seu traballo e que se dedicaba a abrir pabellós e demais, que ni siquiera eran traballadores municipais, pero sí estaba de baixa. Sí, sí. Tuvemos traballadores, concelleiras, que se dedicaban a andar cunha máquina cortando no céspede sen ningún tipo de prevención. Recordo traballadores deste Concello que estando de baixa na súa casa firmaron documentos. Temos Dende cando se pode dirixir un concelleiro a nadie? Estou no meu turno de palabra. Disculpe. Estou no meu turno de palabra. Disculpa, Angelines. Señora concelleira, pídolle, dinlle a palabra por si quería intervir, por si quería pedir disculpas ou por si quería facer unha intervención. Pídolle, por favor, que escoite, sí, pídolle, por favor, que escoite. Señora concelleira, continúe. Vale. Sigo con... Podía seguir, neste caso, con máis xente e podía facer como vostedes, porlle nombre, porlle foto e porlle todo o demais. Sí, cunha concelleira, non con ningún familiar, non con... non quere escoitar o que lle vou dicir, non? Sí. Non con ningún familiar que estuvera de baixa, abrindo pabellós ou regando. Volvo a repetir, exiximos que cesen no seu ataque contra o traballador. Señora Pichel, pídolle, por favor, ofrecinlle si quería intervir, por si quería pedir disculpas,
Non, non quere pedir disculpas. A responsabilidade é súa, a que fixo unha infracción, a que foi irresponsable. Señora alcaldesa, señora Verónica Pichel, faga o favor de deixe de interrumpir. Señora Ballesteros, señora Ángeles Ballesteros, continúe usted. Bueno, cando a señora Verónica Pichel queira calar e queira seguir escoitando o que lle estaba dicindo, pois vou continuar. Gracias. Recórdolle que podo seguir falando eu sen que me dé o consentimento. Exiximos que cesen no seu ataque... Isto é surrealista, o que pasa aquí. Bueno, seguirei cando eu volva a querer. No seu ataque contra un traballador que colaborou, volvo a repetir, de xeito totalmente desinteresado, sen prestación económica e polo único obxectivo de contribuir cos veciños e veciñas deste concello. Non imos permitir que se utilice o personal do concello para un xogo político, nin que se vulneren dereitos fundamentais con publicacións de imaxes sen permiso. Todo isto pode sábeo perfectamente que poden ter consecuencias legais, polo menoscabo da dignidade e da vulneración da boa fe. Vostedes sigan con esas mentiras e esas publicacións nas redes sociais, que, por certo, é increíble, vou decir algo máis, que a señora Verónica Pichel, que a señora Verónica Pichel teña o valor de a día de hoxe, ainda, como xa dixo no seu día, como unha nena pequena non entregue as claves das redes sociais, pero sí se digne a utilizar o nome do Concello de Forcarei, o nome do Concello de... Non ten que falar a señora secretaria interventora, ten que falar a presidenta da mesa. Pois nada, non cala. Señora Verónica Pichel, pedímoslle que deixe de faltar o respeto. De repente. Pedímoslle que... Señora Pichel, pedímoslle... Señora Pichel, chámolle por primeira vez a orden, Señora Pichel. Sigo dicindo que ainda ten o valor de, nas súas publicacións, etiquetar o Concello de Forcarei, a páxina do Concello de Forcarei, que ela mesma ten bloqueada, supuestamente non pode entregar as claves, pero sí ten a indecencia de etiquetar continuamente o Concello de Forcarei. Eso sí é unha gran labor, pero rogaríalle que polo menos non sea para falar mal de un traballador municipal, nin para mentir. Moitas gracias, señora concelleira. Eu, pois, aproveitando, quero agradecer a todo o persoal que axudou o día da cabalgata de Reis, os voluntarios e a todos os traballadores e veciños que axudaron o día da cabalgata de Reis, porque o resultado de traballar todos xuntos, é un resultado positivo para todos os veciños. Polo tanto, transmitímoslle a ese traballador as gracias e a noraboa por esa colaboración que seguro que a teremos o ano que ven novamente para que todo salga pois, como saliu este ano e como deben salir as cousas, con todos xuntos. Polo tanto, queda aclarado, parece ser que vostede non quere pedir disculpas, o que a deixa vostede pois, unha situación realmente lamentable para este Concello. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, que é dación de conta de resolucións e decretos de alcaldía, 2 meses de novembro e decembro de 2025. Pasamos ao seguinte punto, que é rogos e preguntas. Señor concelleiro, ten algunha pregunta? Sí.
Sí, preguntas, non, eu teño un par de rogos que se arranxe un poste da luz que xa informei de que estaba caendo e vai arrastrar o tendido, xa informei á concelleira Ángeles Ballesteros que o arranxen e pedir tamén o arranxo da estrada que vai en Soutelo hacia o pabellón e bordea todo cara aquí, cara a baixada de outra vez hacia a Xeral, onde hai algún bache xa profundo. Entendo que non está o mellor dos tempos para poder facer obras en estradas, pero en canto se poida que pasen a arranxalos. Algunha pregunta, señor concelleiro? Non, nada máis. Intervenga, sí. Vale, gracias. Bueno, dación de conta, agora polo que vemos vai haber debate. Pudo tamén ler as resolucións de decretos de alcaldía que había dos 2 meses e debatir sobre esas resolucións. Bueno, xa que se abre agora un novo campo, non? Pois por que non? Vale, eu quería preguntar, por un lado, que pasa cos médicos no rural? Sabe vostede perfectamente o que aconteceu onte, nos medios de comunicación hoxe saiu este titular: muere una vecina de Soutelo de Montes mientras esperaba por una ambulancia que tardó 40 minutos. La mujer de 89 años fue atendida por una enfermera del centro de salud en contacto telefónico con el 061 hasta la llegada del médico. Pese a estos primeros auxilios, no lograron reanimarla. Nos rogamos que, por favor, teña unha reunión co xerente do Sergas, que, por favor, cando se fagan sustitucións, cando non poden estar os médicos titulares, que, por favor, todas as horas se cubran, e que non pode ser que estean 1 hora, 2 horas, 3 horas solamente e que pase estas cousas. E non solamente pasou isto, senón que tamén houve outras incidencias moi graves nas que veciños e veciñas tiveron que acercar a familiares seus hasta urxencias, hasta Montecelo directamente, porque non contaban con ningún tipo de asistencia médica. Entonces, é un servicio básico moi importante para o Concello e rogamos que, por favor, vele por ese servicio, que sea de calidade. Nos dous centros, nos centros de saúde de Soutelo de Montes e no de Forcarei, porque acontece o mesmo nos dous. Tamén na nosa etapa, cando estábamos gobernando o Partido Socialista, solicitamos en varias ocasións que se puxera unha ambulancia no Parque de Cerdedo para que non tardasen 40 minutos ou máis de 40 minutos. É algo moi importante. Señora Verónica, ten que estamos en rogos e preguntas. Sí, estamos neso. Está vostede rogando. Estou rogando que teña unha reunión. Xa fixo o rogo. Xa fixo o rogo. Continúe usted. Vale. Moito lle molesta, que lle pregunte, que lle rogue, moito lle molesta, é increíble. Cando é algo que demandan os veciños e as veciñas do Concello de Forcarei, e que debería, a mí gustaríame que dixera que, pola súa parte, pois sí, é consciente da situación e que vai a ter unha reunión e que vai facer todo o posible, todo o que estea na súa man para que teñamos unha ambulancia. Señora Verónica Pichel, estamos en rogos e preguntas. Cando fagas preguntas, faga os rogos e despois eu xa lle direi o que lle teño que contestar. Nada. Vale? Continúe. Nada, cero. Vale, outro tema. Chócanos bastante que, cando empezastes, cando o goberno lexítimo comezou no mes de agosto, e despois de aprobar as xuntas de goberno locais, pois empezastes a publicar o contido desas xuntas de goberno local que se celebran cada semana. Pero dende o mes de outubro de 2025 aproximadamente deixastes de facelo público nas redes sociais. Gustaríamos saber por qué, porque nas primeiras publicacións dicíades que ibas a ser un goberno moi transparente e que por eso que ibades a publicar os contidos desas xuntas e deixastes de facelo pois no mes de outubro. Por lo tanto, non entendemos o motivo. Gustaríanos que nos explicase o por qué non é transparente como dicía que iba a ser. E despois, en relación, rogamos tamén, último rogo, a ponte da rúa en Loureiro, debaixo da casa, o veciño xa lle podo comentar despois máis tarde, non vou dicir aquí o nome, pero ao lado do regueiro estáse fundindo. Entonces, rogamos que lle poñan solución a este problema canto antes. E nada máis pola nosa parte.
Moi ben. Paso a responderlle estas preguntas e a continuación pasarei a contestarlle a todas as preguntas do pleno anterior. Sobre que pasa cos médicos no rural, fai vostede un rogo, vale, que teñamos unha reunión. Eu dígolle que xa tivemos a reunión, xa solicitamos que creemos que temos a necesidade de ter unha ambulancia, xa está plantexado, vale? Cousa sin foto, por suposto, non é a nosa prioridade sacar unha foto, a nosa prioridade é facer o traballo. Eso está falado e eso xa está realizado por este goberno. E di vostede tamén que lle choca bastante que este goberno que non somos transparentes. Mire, as redes sociais non é onde ten que estar a transparencia. A transparencia ten que estar na páxina do Concello, no portal de transparencia. E aí, se vostede mira, milagrosamente, porque despois de estar 5 anos a páxina sin actualizar, aí ten colgados na páxina de transparencia todos os plenos e todas as xuntas de goberno. Por lo tanto, estamos cumplindo coa lei de transparencia, que é na publicación no portal de transparencia. En canto a Ponterrúa é un rogo, tomamos nota do rogo. E agora paso a responder a todas as preguntas que vostede plantexou no pleno anterior, cumplindo, pois, como di a lei, o ROF, que di que as preguntas que se formulan no pleno serán contestadas ou ben no mesmo pleno, como eu acabo de facer, ou ben contestalas no seguinte pleno. Eso tampouco pasaba en este Concello, é dicir, e agora, pois seguimos cumplindo a lei, vou a proceder a responderlle a todas as preguntas que vostede fixo no anterior pleno. Preguntou que o encargado de obras xubilouse, que a que espera publicar as bases e iniciar a convocatoria. Para responder a súa pregunta, hai que comezar pola verdade. A xubilación do encargado foi forzada por vostede. É inaudito que agora pida celeridade cando foi vostede quen provocou esta situación de xeito deliberado e unilateral. Un traballador que estaba plenamente activo, que coñecía a perfección o noso Concello, o funcionamento de todos os servicios, que ademais de encargado de obras, realizaba traballos como a recollida de plásticos agrícolas, conducía calquer vehículo ou maquinaria por ter todos os permisos e ademais executaba as obras cun excelente resultado. A xestión dos recursos humanos require planificación. A planificación que houbo dos recursos humanos do anterior equipo de goberno non existeu, porque ademais consideraban que non necesitaban un encargado de obras. Vostedes xa facían de encargados de obras, facían de fontaneros, facían de electricistas, facían de traballadores municipais, de secretarios, do que fixera falta. O caso era dificultar o traballo dos profesionais e despois botarlle a culpa a todos eles da súa incompetencia. Neses 6 anos do seu goberno, quen non escoitou que a culpa era do encargado de obras? Quen non escoitou que a culpa era de outro traballador? Quen non escoitou que a culpa era da secretaria? Quen non escoitou que a culpa era dos traballadores? Todos o escoitamos, todos na rúa. Se vostede decideu prescindir do encargado máis experimentado deste Concello, tiña a obriga de garantir que o servicio non sufrira. A pesar de coñecer a situación persoal, non fixo nada para formar un sucesor, nin para prever as bases con antelación. A súa actuación non é só unha falta de respeto
a ese traballador, senón unha neglixencia que está a agravar a situación de todos os servicios municipais. Esa é unha responsabilidade que tamén debe asumir, e debe asumilas ante este pleno. Un traballador que exercía as súas funcións con exemplaridade, un traballador con máis de 30 anos de experiencia, un traballador que a lei lle permitía estar en activo ata que el decidise xubilarse, e ademais un traballador que pudo formar con tempo a quen o sustituirá. Esa é a xestión dos recursos humanos do seu goberno. Forzar a súa xubilación e deixar ao Concello sin ter un sustituto ni unha persona que teña os coñecementos dos servicios deste Concello. E ora pregunta vostede, despois de forzar a xubilación e deixar ao Concello sin esa persona, a que esperamos a iniciar a convocatoria? Esa é a súa solución? Esa é a solución que vostede propón? Esa é a solución que vostede adoptou? Aproveitando esta pregunta e aproveitando pois que estamos falando do encargado de obras, pois eu quero aproveitar e agradecer públicamente a Antonio Rei Cortizo Atucho por os seus máis de 30 anos de entrega exemplar como encargado de obras e por seu incombustible espírito de servizo, que hoxe continúa vivo, ademais, como membro de Protección Civil. Gracias, Tucho, por construir e coidar este Concello. Pasamos á seguinte pregunta, que é que pasa coas obras da rúa Dúas Iglesias que deixou o goberno socialista, e pregunta, non as vai a levar a cabo por ser obras do Partido Socialista? Moitas gracias pola súa pregunta, porque me permite aclarar a realidade dun proxecto que, lonxe de estar parado, foi cambiado, mellorado e dotado de sentido común por este goberno. A obra da Rúa dos Iglesias que se vai executar non é o proxecto que deixou o goberno socialista. E non é por unha razón de responsabilidade cos veciños. O proxecto do goberno socialista era unha simple intervención de maquillaxe, como vostede fixo na rúa Francisco Filgueiras, e que tras as protestas dos veciños con relación ao abastecemento de agua, vostede tivo que aceptar, como non podía ser de outra forma, e cambiar a tubería nova, porque vostede tampouco o tiña previsto nese proxecto, deixando, ademais, a rede de sumidoiros sin cambiar. E sabe vostede que hai problemas nesa rede de sumidoiros. Este goberno non entende que se levante unha rúa para facer unha mellora estética mentras se deixan baixo terra os problemas de sempre. Por iso, reformulamos o proxecto por completo ante a Diputación de Pontevedra para incluir o que é realmente prioritario. A renovación, incluímos a inclusión de servicios básicos que o proxecto anterior non contemplaba. A renovación total da rede de abastecemento e saneamento. Estamos ante un novo proxecto que, ademais, ese proxecto o aprobamos en setembro de 2025. E despois, fai pouco, no mes de decembro de 2025, asinamos o convenio co presidente da Diputación aquí en Forcarei, este mesmo salón de plenos, garantindo o financiamento necesario para unha obra completa e de calidade. En definitiva, non imos facer obras para foto que duren 2 anos, imos facer obras que solucionen os problemas dos veciños para as próximas décadas. En estes intres xa estamos traballando, ademais, no expediente de licitación para a súa contratación. Fronte ao oscurantismo do seu goberno, este novo goberno responde con transparencia, presentando feitos e datas concretas. En canto á prolongación da súa pregunta de se non a imos a facer
por ser un proxecto do goberno socialista, creo que a resposta xa lla din. Ese proxecto socialista foi cambiado para mellorar a obra. En todo caso, quero que quede claro que nós, como persoas comprometidas cos nosos veciños, nunca deixaríamos de facer ningunha obra que plantexase calquer outro grupo municipal si mellorase a vida dos veciños. Recórdolle o que fixo o anterior goberno, o que fixo coas 2 viviendas dos colexios que quedaron rehabilitadas por o meu goberno. Nada, non fixeron nada, máis que deixalas deteriorar. Recórdolle que é o que fixo co ximnasio, un ximnasio construído por o meu goberno e que vostede tardou tan só 5 anos en finiquitalo. Nada, non fixo nada, señores. Esa é a resposta á súa pregunta. A seguinte pregunta que me fixo é cando imos a cumprir coa legalidade e facer entrega da documentación solicitada. O cumprimento da legalidade por parte deste goberno é pleno, como xa está vendo, pleno a pleno, como respostamos as preguntas, según di o ROF, e como publicamos no portal de transparencia. Durante os meses de agosto e setembro, outubro e novembro, rexistráronse polo seu grupo 26 escritos. 4 deles respondéronse conforme aos protocolos establecidos. 3 foron comunicacións que non requiren resposta e as outras incumpren os requisitos legais para presentar. A maiores, compre sinalar que as solicitudes que presentou o 19 de agosto e o 19 de setembro, nas que vostede solicitaba o cobro da súa paga extra correspondente ao mes de decembro de 2025, será abonada nuns días. Tras proceder este goberno ao pago de todas ou case todas as facturas que vostede deixou pendientes e que, dende logo, cando vostede fixo eses escritos o 19 de agosto e o 19 de setembro, xa demostrou cales son as súas preocupacións e as súas prioridades. O 31 de xullo, cando deixou de ser alcaldesa neste concello, tiña centos de provedores sen cobrar, incluso facturas de anos anteriores, sin un só euro para poder pagar a empresa do SAF, sin crédito para pagar subvencións, sin crédito para pagar o alumeado público, etc., etc. E tan só 19 días despois de deixar de ser alcaldesa, reclama vostede a paga extra correspondente ao mes de decembro de 2025 e o solicita novamente o mes seguinte, deixando ademais sen pagar retribucións de persoal, que tamén as pagamos recentemente no mes de decembro. Que pensarán de vostedes, todos do seu grupo de goberno, todos os provedores que tiveron que esperar 1 ano ou 2 para poder cobrar, e que cobraron gracias á xestión e ao traballo deste equipo de goberno e dos funcionarios que traballaron incansablemente, facendo un orzamento e todos os trámites que xa fixemos para poder pagar. De verdad que tan só 19 días despois de cesar, esa era a súa preocupación polo concello? E xa, para concretar as solicitudes que incumpren os requisitos legais, que son moitas, compre lembrarlle que a imposibilidade de entregar ditos informes de Secretaría Intervención deriva directamente da resolución ditada por vostede con data 16 de outubro de 2023. Segundo a súa propia norma, Decreto de Alcaldía 2023-898 de data 16 de noviembre de 2023 e que segue plenamente vixente, di: toda información ou certificación debe ser solicitada á Alcaldía para a súa resolución previa, prohibindo
a entrega directa aos membros da corporación, sen dar cumplimento a este requisito. Este goberno, ao contrario que a vostedes, actuamos baixo o principio de sometemento á lei e respondemos sempre que se cumpran os requisitos legais. Se vostede considera agora que a súa propia resolución é ilegal, ten a vía xudicial aberta para anular os seus propios actos. Mentras tanto, seguiremos cumprindo escrupulosamente a normativa. En este caso, normativa que vostede fixo para nós e que agora debe servir para vostede tamén, señora Pichel. Non se facía. A seguinte pregunta que vai facer todo o posible. A seguinte pregunta que me plantexou foi: vai facer, estamos en rogos e preguntas, estou as preguntas xa as fixo. Estou respondendo a todas as preguntas. Vai facer todo o posible para pagar a AMPA de Forcarei? A AMPA de Forcarei, así como as demais asociacións, xa cobraron as subvencións 2 anos. A AMPA de Forcarei, así como as demais asociacións, xa cobraron as subvencións dos anos 2023, 2024 e 2025. E se xa cobraron, foi gracias ao traballo e á dilixencia deste novo goberno e dos seus funcionarios. O que resulta rechamante é que vostede se atreva a facer a pregunta isto hoxe, cando a realidade é que, primeiro, para poder pagar a AMPA de Forcarei, primeiro tivemos que aprobar un novo orzamento. Xa que a data, 1 de agosto, non existía crédito algún para facer pagos a proveedores, nin pagos a empresa do SAF, nin crédito para o pago a subvencións, nin para o gasto corrente. Repito, tivemos que aprobar un novo orzamento xa que non existía crédito para facer pago ningún. Segundo, tivemos que ademais habilitar o crédito necesario para facer fronte a todas as facturas que vostede deixou sin pagar e para poder pagar o gasto dos meses de agosto a decembro do ano 2025, incluído habilitar o crédito para o pago das subvencións correspondentes ao ano do 2025. Todo isto tivo que facerse para corrixir a absoluta falta de xestión do goberno do bipartito, que de non se producir ese cambio estaríamos hoxe no caos máis absoluta. Polo tanto, non só imos facer o posible, senón que xa o fixemos, solucionando en poucos meses o que vostedes foron incapaces de xestionar en 6 anos. A seguinte pregunta que me fixo é: está o servicio cuberto coa praza de pedagogía terapéutica, PT? Unha vez que estiven informada da problemática surxida no colexio, solicitei de forma urxente unha reunión na Consellería de Educación a que asistín xunto co presidente da AMPA. Nesa reunión de traballo saímos cunha proposta para cubrir ese posto de forma temporal este curso e co compromiso de dotar a praza para o vindeiro curso escolar, porque a xestión deste goberno é dun firme compromiso cos centros educativos tamén do noso concello. A pregunta que fixo vostede por a obra dos camiños do programa Camiña Rural da Xunta de Galicia preguntou, no mes de novembro, preguntou se xa rematara e cal é a situación actual. En relación á execución da obra, na data de hoxe, a 26 de novembro, debo informarlle do seguinte, e na data de hoxe tamén lle informo do seguinte. Esta actuación pertence ao programa Camiña Rural da Xunta de Galicia,
Os prazos de execución están estritamente recollidos no Diario Oficial de Galicia e podo asegurarlles que os cumprimos os prazos escrupulosamente coa normativa vixente recollida nese Diario Oficial de Galicia. Gracias a esta xestión dilixente estamos garantindo que non se perda ni un só euro dos fondos destinados a este fin. Isto marca unha diferencia sustancial coa etapa do goberno PSOE-BNG, onde a falta de previsión e a mala xestión provocaban a perda sistemática de axudas e fondos públicos que tanto precisamos os veciños. Podo asegurar que a obra cumpre con todos os requisitos de prazos de execución, prazos que se cumpriron. Señora Pichel, fai preguntas e non quere escoitar. Señora, é que quen responde as preguntas fixoas vostede. Eu estou respondendo as súas preguntas. Faga o favor. Non está escoitando nada. Continúo. Gracias a esta xestión dilixente, estamos garantindo que non se perda ni un só euro dos fondos destinados a este fin. Isto marca unha diferencia sustancial coa etapa do goberno anterior, onde a falta de previsión e a mala xestión provocaban a perda sistemática de axudas e fondos públicos que tanto precisamos os veciños. Podo asegurar que a obra cumpre con todos os requisitos de prazos de execución. Prazos que se cumpriron coa anualidade do ano 2025 e que se sigue cumplindo coa anualidade do ano 2026. A seguinte pregunta que me fixo foi cantos reparos fomos acumulando. Disculpe un momentiño. Respecto á cuestión que expón sobre os reparos, gustaríame comezar sinalando que este goberno entende a xestión pública desde unha perspectiva de máximo rigor e respeto á legalidade vixente. Desde o primer día que asumimos esta responsabilidade, a nosa prioridade absoluta foi e segue a ser garantir que cada expediente administrativo naza con todas as garantías xurídicas. Por iso, a diferencia co goberno anterior, antes de poñer en marcha calquer iniciativa, este goberno consulta de forma sistemática e técnica coa Secretaría deste Concello. Seguimos escrupulosamente os procedementos e directrices, porque entendemos que a Administración ten que funcionar como un reloxo de precisión, onde a seguridade xurídica é a base de calquera éxito. O noso obxectivo estratégico é precisamente minimizar e evitar a aparición de reparos mediante unha xestión preventiva. Ao traballar da man dos funcionarios desta casa, estamos logrando sacar adiante os temas de interese xeral dunha maneira limpia e eficiente. Esta forma de traballar permítenos, ademais, un aforro significativo para as arcas municipais. Evitamos o gasto en gabinetes de asesores externos innecesarios que no pasado semellaban ser a norma. Confiamos no criterio dos habilitados nacionais deste Concello, algo que non sempre foi así, con vostedes no goberno. É importante lembrar que o modelo anterior baseado en externalizacións constantes e procedementos que ignoraban estes canles non só supuxo un gran custo económico, senón que causou graves prexuicios tanto aos veciños como a este propio Concello. Nos viñamos correxir esa deriva, protexendo o patrimonio de todos e asegurando que este Concello sexa unha administración moderna, transparente e, sobre todo, axustada a dereito. Queda moito por facer, porque da etapa anterior herdamos un Concello sin un só contrato en vigor. Centos e centos de reparos. Por iso estamos traballando de forma progresiva e de forma progresiva imos acadar o noso obxectivo.
Os reparos acumulados, que é o que vostede pregunta, cantos temos acumulados, cantos reparos fomos acumulando, os reparos acumulados ata data, dende que vostede no 2019 entrou a gobernar, poden sumar unha cifra aproximada de 500 reparos cada ano, por o que os reparos acumulados poden chegar a 3.500 dende o ano 2019 ata a data. E sendo todos os reparos existentes fruto da súa neglixente e deficiente xestión. Por iso, fai esas preguntas no pleno, intentando despistar e confundir a veciñanza para atacarnos cando veña algún reparo a este pleno. Ningún só contrato fixo, ningún só orzamento, pero este goberno, que non leva 6 meses, xa fixo máis que vostede en 6 anos. E continuaremos traballando, ademais. Este novo goberno xa iniciou a tramitación de diversos contratos de servizos, aínda que todo elo require de tempo para realizar as contratacións de obras, servicios e suministros para evitar os reparos destos 6 anos en donde non se fixo nada. Entre eles, xa aprobamos o plan estratégico de subvencións, que ano a ano tamén viña acumulando reparos. En ese camiño seguimos, levantando reparos, sacando contratos e evitando reducir os reparos. Pregunta por que está paralizada a contratación da plaza de intervención. É curioso que hoxe lle uxa tanto un proceso que para vostede non foi unha prioridade durante os 11 meses que o tivo paralizado. Recórdolle que vostede editou unha resolución en setembro de 2024 cesando a única técnica de intervención do Concello, cando a lei lle permitía mantela ata a finalización do proceso de selección. Vostede, en vez de cumplir coa normativa, ven mantendo a dita técnica ou facendo chamamento aos aspirantes da Bolsa de Emprego en vigor, o que fixo foi asinar un convenio cun concello da súa mesma cor política a que lle pagábamos por 60 horas de traballo máximo ao mes, é dicir, 8 días de traballo ao mes, o mesmo soldo que se pagaba ou pagaría a un traballador por o mes completo. Repítolle, pagábamoslle a ese convenio que fixo cun concello da súa mesma color política, pagábamoslle por 8 días de traballo o mesmo que a unha persona que estuvera o mes completo. Casualidades, señora Pichel, que 24 horas antes da celebración do pleno da moción de censura na que vostede cesaba como alcaldesa, publicou no BOE a convocatoria da plaza que vostede convocara no mes de setembro de 2024. Un ano. E peor aínda, como agasallo de despedida a este concello, 24 horas antes de deixar o cargo, encargouse, ademais, de anular ese convenio para compartir co servicio do concello de A Baña coa pretensión de paralizar aínda máis e perxudicar o funcionamento de intervención. Vostede convocou a praza de setembro en setembro de 2024 e non fixo nada máis. Vostede rompeu o xoguete e agora pregúntanos por que non funciona ese xoguete. Estamos traballando para solucionar o problema que vostede creou deliberadamente antes de marchar para frear e impedir que este concello avance e, por conseguinte, perxudicar a todos os veciños e veciñas deste concello. Como conclusión, a súa pregunta
de por que estamos paralizando este proceso, vostede mesma tiña a resposta á súa pregunta. Por tanto, rogaríalle que non faga preguntas estériles que non aporta nada. Preguntou vostede, a seguinte pregunta é se imos a repetir o pleno nulo. Non se vai repetir ningunha... Señora Pichel, faga o favor. Estou respondéndolle a todas as preguntas que vostede plantexou. Se non lle gusta a resposta, señora Pichel, chámolle a orden por segunda vez. Chámolle a orden por segunda vez. Señora Pichel, chámolle a orden por segunda vez. Vale? Vou a seguir contestando a todas as preguntas. Imos repetir a seguinte pregunta que me formulou. A segunda pregunta que me formulou é: imos repetir o pleno nulo. Non se vai repetir ningunha sesión plenaria. Este goberno non celebrou ningún pleno nulo. Todas as sesións axustáronse á legalidade vixente e manteñen a súa total validez. Señora Pichel, chámolle a orden por terceira vez. Faga o favor e abandone o pleno. Ricardo. Continuamos. Continuo a pregunta esta, imos repetir o pleno nulo. Remato que non se vai repetir ningunha sesión plenaria, que este goberno non celebrou ningún pleno nulo. Todas as sesións axustáronse á legalidade vixente e manteñen a súa total validez xurídica. E prégolle, ademais, que no futuro axuste as súas preguntas á realidade administrativa desta institución. A seguinte pregunta que me fai é: preguntou vostede, quedan dúas, preguntou vostede se estaban rematados os desbroces e por que só se desbrozou con arrastre. Pois, como ben deberían comprender, tras 6 anos de abandono absoluto por parte do goberno anterior, a situación das pistas era crítica. Non se trataba dun mantemento rutinario, anual, senón de actuar sobre unha maleza que medrou sen control durante 6 anos consecutivos, onde moitas das pistas eran totalmente inaccesibles. Non se pode pretender solucionar en 5 meses o que eles ignoraron durante 2 legislaturas. A densidade da vexetación facía técnica e físicamente imposible un desbroce de brazo tan só. En moitas pistas que estaban pechadas foi necesario facer tamén un desbroce con arrastre, ademais do brazo. O que sí podemos adiantar é que este goberno vai a manter unha planificación regular para que as pistas non volvan a presentar ese estado de abandono que se estuvo permitindo en 2 legislaturas. E a última pregunta que se me fixo no pleno anterior é: por que a secretaria non quere entregar os informes ou certificacións? Resulta cando menos sorprendente que sexa precisamente quenes cuestionen hoxe o procedimento de entrega de certificacións. A secretaria interventora está a actuar seguindo estrictamente esa resolución da alcaldía que dictou o anterior goberno o 16 de noviembre de 2023, no decreto 2023-898. No punto día ese decreto, en ese decreto que se dictou,
cito textualmente, todas as certificacións que emita a secretaria de intervención deberán obrigatoriamente ser expedidas por orden da alcaldía, non podendo ser entregadas ou notificadas aos membros da corporación sen dar cumprimento a este requisito. Respecto á consulta e a pregunta que se me facía, vou aclarar 3 puntos. Esta alcaldía estáse a limitar a aplicar a norma que o anterior goberno diseñou a súa medida. Se hoxe consideran que ese filtro da alcaldía, que si esta resolución da alcaldía entorpece o seu labor de oposición, deberían reflexionar sobre por que o impuxo cando gobernaban. Aínda que entendemos que dita resolución podería ser cuestionable xudicialmente e xurídicamente por limitar o acceso á información, a día de hoxe segue plenamente en vigor e de obrigado cumprimento para os funcionarios municipais mentras non sexa anulada ou derrogada. Se a oposición considera agora que a resolución que na data de 2023 asinou é ilegal ou vulnera os seus dereitos, sempre lle queda a vía xudicial aberta para anular os seus propios actos administrativos. Mentras tanto, seguiremos cumprindo escrupulosamente a normativa, en este caso normativa que o anterior goberno fixo para nós e que ora tamén debe servir para eles. Non habendo máis asuntos na orden do día, damos por finalizado o pleno. Moitas gracias.